así que falando pedo nube só a lingua vai xa pico. Toma, suéltanos, non nos calaremos nin de broma. Toma, en galego, se mola a acción que hai. Son 600 anos de represión. Contra o noso, vai xa pique, dime cantos son. Toma, contra o noso, vai xa pique, dime cantos son. Toma, contra o noso, vai xa pique. Toma, contra o noso, vai xa pique, vai xa pique. Pues toma. Necesitamos facer 3 grupos. Oides por aí? 3 grupos. A ver, prestar atención. Vamos facer 3 grupos. Un grupo ten que permanecer aquí nas travesas, controlando aquí ou cortando o tráfico aquí, e 2 grupos máis, un baixaremos a Castrelos e outro terá que ir para a Florida adiante, o cruce que lá ao final da Florida. De acordo? Pero temos que ir xa, así que dividamos os grupos e poñámonos a andar, va. Somos herdeiros dunha dictadura cultural. Somos as víctimas dun ataque brutal. Todos tranquilos, hombre. Miraremos a mitad do sueldo vos, compañero. Levamos 12 días sin comer. De represión. Periodos de prensa y troncas que se están notando que no se todo. Vou procurar ser breve porque sei que estades agotados, sobre todo a vos, precisamente a vos, os que estades aquí agora, os que aguantastes hasta a última hora, agradecervos porque éramos moitos máis cando empezamos a mañán, pero é importante que acabemos todos os que empezamos, porque somos moitos, somos unha forza importante cando nos poñemos a andar, por lo tanto, non hai que restar, hai que estar, hai que sumar e se podemos multiplicar. Segundo, eu non son dos que crea, ningún dos que estamos aquí, sen problema de resistencia, xa, nos vamos a ganar esto, non hai ninguna dúbida. Eles o saben, a patronal o sabe, vamos a ganar o conflito. É dicir, nos puxemos a andar e non vamos a parar xa. Non vamos a parar, eso é impensable. Eles, por moito que mediten, por moitas voltas que lle den, en este momento podrán agotarnos máis. Pero rendirnos, acabar con nós, derrotarnos, eso nunca, non vai a pasar. Sabedes unha cousa, sempre somos aquí neste convenio, neste sector, os que vamos un pouco por diante, a vanguardia. Afortunadamente queda alguén que todavía é capaz de plantear a defensa dos dereitos, que pode levantar a cabeza e manter unha loita de dignidade que o resto dos sectores non está en condicións de dar. O máis triste é que mencionaba antes nunha intervención aquí antes Camaño, é verdad, estamos en campaña electoral, por eso, precisamente, o mellor, por certa precaución, os antidisturbios andan paseando, nos ven desde a distancia e guardan esa distancia todavía, porque estamos en campaña e non queren que o conflito se vaya máis alá do que xa é. Pero vos vou dicir unha cousa, o triste é que hasta agora eu non escoitei, nin escoitamos ninguén, con todo o que significa este problema, coa trascendencia social que ten, a ninguén falar en campaña do problema que representa isto. El noso problema. ¿Acaso hay algo máis importante que isto que afecta a tantas personas e que signifique a defensa dos dereitos, que signifique o cumprimento da lei? ¿Qué ocurre? Nadie se quere meter cos empresarios en campaña.
Que ocurre? Se perde votos, se perde financiación. Pois que o diga. Sobre todo, no, o que se teñen é que pronunciar e decir con quen está. Non se pode estar con uns e co outros, co demo e co diablo, non se pode estar con Deus e co diablo, non se pode. Hai que decir quen ten a razón aquí e plantarlle cara ao problema, e nós temos a razón. E eles se teñen que decir, os traballadores do naval son que les teñen a razón, están peleando por unha cuestión de lei. Mirade, non sei que ocurriamos por a tarde, posiblemente o acordo pode estar máis maduro do que estaba ao principio da mañán, incluso do que pudo estar o sábado. Unha e outra vez, aquí, os que xa levades un tempo, eu non me canso de recordar sempre o tema dos anos, porque neste sector vimos dando unha batalla tras outra. Entonces, sempre pasa o mismo, estos amagan, presentan a unha solución casi inmediata do conflicto, parece que collemos ánimos de novo e logo a caída nos precipita máis abaixo, é máis dolorosa. Pero non é un problema de amagar, por moito que o pagan, non nos van a desanimar. Nós o temos claro, que o sepan, iso sabe. Habrá que resistilo e habrá que vencelos, e saben xa están aceptando ahora mismo que parte do acordo, a parte quizás máis importante, principal, do que tiñamos demandado, ahora xa están en condicións de aceptala. Pois que o pagan canto antes, porque para eles tamén lle vai ser máis doloroso. E os astereiros, que tomen nota porque lle vimos dicindo, están secuestrados por a CIME. Si teñen tanta autoridade, si mandan tanto, si teñen tanto dinheiro para esta capacidade para contratar como din, que non se deixen secuestrar por a CIME, que realmente tomen a iniciativa e que manden, porque xa empezan a ter e van a ter verdadeiros problemas, Esto lles vai a salir moi caro, os plazos xa non van a ser capaces de cumprilos, que vai facer moitísimo daño, pero ese daño que se lles vai a facer a eles económicamente é responsabilidade exclusiva deles. Eles aceptaron ese desafío, eles foron os únicos que fixeron estes plantexamentos tan cobardes, non que plantar cara a CIME. Por eso todo ese equipo que ten a CIME aí, ese equipo, ese número de empresas, esa cantidad de empresarios infames, porque non se lle pode chamar de outra maneira, infames, esos son os que teñen que quedar desautorizados. E desculpar, vou rematar. Mirad, antes de nada unha cousa. Quizás debemos guardar un minuto de silencio porque hoxe, tristemente hoxe, unha vez máis, como moitísimos outros días, morreu un traballador pola mañán, un traballador da construcción. Un máis e outro máis, e sempre máis. Sempre son traballadores, os que morren en accidente, ningún empresario, Sabedes? Que curioso. Pues mirad, vamos a guardar un minuto de silencio aquí entón respetuosamente por este compañero, ¿vale?